Esta era a zona de quirófanos do Hospital de San Xosé, que nun futuro albergará o taller de carpintería de Absnais. As obras de acondicionamento que converterán o bello edificio na nova sede da Asociación Lucense avanzan a bo ritmo. Vai un ritmo, como veréis, a continuación, trepidante. Se o plazo previsto estaba en 14 meses aproximadamente, eu creo que se van a cumplir sin ningún problema. O presidente da Deputación e alcaldesa de Lugo tiveron ocasión de comprobalo durante a visita que realizaron hoxe o inmoble. É un placer ver como un edificio que a Deputación de Lugo, obviamente todos os lucenses, pois sirve para esta gran labor social que desenvolve as Nais. O Concello de Lugo financiou o proxecto de reforma do antigo hospital que a Deputación cedeu ás Nais. Nel unificará todos os servizos, a súa residencia e os centros de día e ocupacional. Unha asociación que además dá cobertura pois, a 22 concellos, non só o Concello de Lugo, a pesar de estar aquí implantada, e o centro estará aquí na nosa cidade, pero que dá esa cobertura social pois, a 22 concellos e a eses casi 100, como decía ahora o seu presidente, eses 100 usuarios que ten a día de hoxe. Unha cobertura que poderá duplicar nas novas instalacións. Entre as melloras, o proxecto inclúe a construción de 6 apartamentos para pais maiores de internos cunha vista excelente dende o ático.